a Gala do Patrimonio, que este ano, en continuidade co que foi o ano pasado a Gala do Ano Castelao, pois vai se desenvolver o 16 de decembro en Cangas, no Auditorio de Cangas, e o primeiro impacto que estamos tendo pois é a descuberta do cartaz. Hai moitos elementos que tratan o noso patrimonio como pobo, que eu creo que é importante. Era unha das ideas que queríamos transmitir pois neste ano do patrimonio, que eu creo que se estivo desenvolvendo e se está desenvolvendo ainda agora con grande éxito. Buscamos un pouco tamén esa visibilidade da muller, que por sorte en Davila pois está moi moi presente con Dora e con outros personaxes que están presentes nas súas viñetas, e entendemos que un dos obxectivos deste goberno temos que fomentar a nosa lingua e temos que fomentar a igualdade como un elemento primordial. Eu creo que a nosa historia pois debe ser contada, ademais de nos libros e de estar presente pois na formación do estudantado. Eu creo que debe ter este tipo de iniciativas pois que fagan que chegue dunha maneira lúdica a todos e a todas. Estes eventos pois marcan un punto de inflexión entre o que é o ano que deixamos, o ano do patrimonio e o ano da lingua, que é o ano que comezaremos despois. Quería un pouco pues, retratar eses momentos no que a música e o viño e o bo humor pois están presentes. Despois están percorrendo a Costa da Vela, vese o fondo facho, un pouco como guiño ao lugar onde se vai a celebrar a gala, non? Cangas. Bueno, nada máis, simplemente pois querer mostrar un pouco pois o meu traballo de viñetista. O que fixen foi unha composición moi de humor gráfico.